A xestión da P9 volve estar no centro de atención do pobo galego. Hai preto dun ano anunciábase unha rebaixa das peaxes que nunca se fixo efectiva. E lonxe de baixar os prezos, as taxas volveron a subir. Por elo, o BNG lanza unha nova campaña para que se cumpran os acordos de investidura que acordaron co Partido Socialista. Ese acordo de goberno inclúe a gratuidade de certos tramos e a rebaixa xeral da P9, e isto, pois, un ano despois, pasado un ano despois dese acordo, non se efectiviza e mesmo temos unha demora incomprensible e injustificable e incluso recibimos o ano novo pois con subida das peaxes, non? Con esta nova campaña, o BNG levará unha moción a todos os plenos do Concello da Comarca con dúas demandas: a redución ou eliminación das taxas da autoestrada e a súa transferencia á comunidade autónoma. Consideramos que é xa inasumible continuar esta situación e que esta infraestructura que non pode seguir desagrando os petos e ocupando tristemente o podio de infraestructuras máis caras do Estado. Son dende logo récords bastante tristes cando non se compara nin coas salarios medios, nin coas pensións medias, nin con outros indicadores. A moción tamén se levará ao pleno do Concello de Vilanova, onde o seu alcalde instou a líder do BNG, Ana Pontón, a que rache os acordos de goberno nos municipios galegos co PSOE para que o goberno central cumpla cos seus acordos. O cinismo do Partido Popular, tanto en representantes xerais como o propio Tellado, ou no caso que nos ocupa Durán en Vilanova, non ten límites, non? É dicir, o Partido Popular que amplía a concesión hasta o límite, hasta esgotar o límite, e que botan as cousas aquí en Madrid outras, pois que pretenda virnos a dar leccións de coherencia ou de defensa dos intereses galegos, pois é bastante chocante, non? Do histrionismo do señor Durán é que poderíamos botar horas falando, non? As mocións levaránse aos plenos dos concellos nos próximos días, adaptándose ás peculiaridades de cada municipio. A campaña completarase coa pegada de cartéis e con movilizacións, sempre cando a situación o permita.